Bueno, vou vos contar unha historia que non todos o sabedes. Eu seino por un tío meu que ten 93 anos. E seino por ele, que estou na pena do Trabuco, donde tiraban os irmandiños o castillo que temos aí de frente ou de espalda para min. E estaba o exército dentro. Do exército tiña moito máis poder que os irmandiños. E os irmandiños tiñan a arma máis potente, que era un trabuco. Un trabuco. Tiraban pedras desde un trabuco, desde aquí. E por eso lle quedou a pena do Trabuco. Entonces, claro, os irmandiños era moito menos que o exército, e tiña máis poder o exército que os irmandiños. E foron destruindo o castillo, foron derrumbando, foise perdendo forza, foi todo. Agora, o que si digo, que aquí quizá non volva máis, porque aquí non veu nin o porco bravo siquiera. Non pisou este monte o porco bravo. E, sin embargo, nos anos 70 e 60, os veciños de aquí do castillo cavaban a roza. Aquí. Sementaban trigo. Sementaban trigo e máis. Hai outra cousa que había daquela. Non me acordo xa. Pero centeo. Trigo e centeo. Era para sobrevivir. Así que mirade que desnivel hai aquí, e decirme que viñan aquí a cavar a roza. Isto, pois, era todo monte, pero monte raso. Hoxe xa vai coberto de pinos, xa casi costa caro ver o castillo, No corazón de San Sadurniño, erguido sobre un penedo agreste, repousan as ruínas dun castelo que durante séculos dominou o val do río Castro. O castelo de Naraío testemuña, silenciosa, dun tempo de poder, medo e rebelión. No século XIV, estas terras pasaron ao dominio da poderosa Casa de Andrade. Desde aquí exercían o seu señorío, impoñendo tributos, castigos e lealdades forzadas á xente da comarca. O castelo era símbolo do seu poder, prisión, fortaleza e mensaxe clara. Máis baixo o peso das obrigas feudais, o pobo comezou a latexar. Indignado, campesinos, artesáns e pequenos fidalgos compartían unha mesma certeza: non había xustiza, mentres a forza da espada dominase sobre a vida cotiá. En 1467 estalou a Grande Rebelión, a segunda revolta irmandiña. Miles de homes e mulleres uníronse nun exército popular liderado por Alonso de Lanzós. Un clamor común, avanzaron contra as fortalezas que encarnaban nos abusos feudais. O castelo de Naraío foi tomado polos irmandiños e parcialmente derrubado. As súas murallas, outrora símbolo de dominación, converteronse nun aviso. O pobo podía a derrota irmandiña, a nobreza recuperou o poder, e como represalia obrigaron aos mesmos sublevados a reconstruir as fortalezas que derrubaran, incluído Naraío. Un castigo que pretendía restablecer a orde,
máis que non borrou a memoria da rebelión. Hoxe, o castelo de Naraío permanece en ruínas, mais cada pedra, cada saetera, cada muro sobrevivente lembra aquela loita pola dignidade. Aquí onde o poder dos señores era absoluto, o pobo ergueuse con valentía para... Naraío non é só un castelo derrubado polo tempo, é un símbolo da forza colectiva, da unión frente á injusticia, da historia dun pobo que non se rende. As irmandades deixaron aquí unha pegada que nin os séculos nin o silencio poden borrar.